No verão de 2017, aproveitando os dias maiores, a WebRails.tv viajou de comboio até à capital espanhola. A ideia era partir no Sud Expresso ao início da noite e regressar na madrugada do dia seguinte, depois de passar um dia inteiro em Madrid. Na bagagem estava conhecer o Museu Ferroviário das Delícias, saber como funcionava e o que Carlos Abelán recomendaria como programa ideal para quem chega a Madrid ao raiar do dia e regressa ao início da noite conhecer a cidade. A resposta começou pela especificidade do modo de transporte. O diretor do museu evidenciou a oportunidade da viagem acontecer durante o período noturno. Eu penso que é importante ter um comboio importante como um tal de tren-hotel, nunca melhor dito, um tren-hotel em o qual vas passar essa noite, que te aforras uma noite de hotel em Madrid e vas desplazándose, não? A importância de um tren de salir de Lisboa a última hora da tarde-noite e chegar a primeira hora da manhã a Madrid, não? Isso é fabuloso, não? De feito, como te despertas e já estás como um sonho, não? Que estás desplazándote e estás xa, disfrutando do próprio viaje em si, não? Que coisa que o avião, pois não o podes disfrutar, porque é uma coisa muito breve, não? Então, esse é um tema importante do conceito de viver a vida e de disfrutar dela, não? E logo importante de xeito de que podes botar todo o dia, porque a importância de que o comboio che deixa moi próximo ao centro, con boa comunicación de cercanías, podes desplazarte àquela actividade que queres facer. Nos estaríamos encantados que moitos portugueses viñeran aquí, que poderan vir ao noso museo. Nos temos incluso os fines de semana unha reducción significativa nas tarifas, máis do 50% de desconto, de en vez de 6 son 2,5 €, los sábados, domingos e festivos e sexta-feira a partir das 3 da tarde, por lo tanto, é unha entrada realmente simbólica, moi interesante. E eu penso que isto é fundamental, ter este comboio, que además é un comboio que vai a Madrid e que vai con dirección a París, por lo tanto, son dos comboios que despois en Medina se separan. E eu penso que é importante, non? O gallá poder haber xa un comboio diurno, como había antes. Eu boto en falta, non? A mí gustame moito a Portugal, teño grandes amigos en Portugal, aprecio moito, teño unha calidad humana moi importante, e os queremos de verdade. E por iso me gustaría que houbera un comboio que pudera ir desde Madrid e pudera ir despois hasta Entroncamento para visitar un museo irmán, que, por certo, estive na inauguración do museo, estive na inauguración do estreo do tren presidencial, que estive ali, o sea, que estou moi vinculado aos camiños de ferro portugueses, son un enamorado de Portugal, gústame moito de ir no Natal, porque hai ese sentimento humano de engalar as rúas e todo eso, e me gustaría, eu pediría aquí que houbera un maior achegamento, pero con feitos, e que aparte deste tren nocturno houbera un tren diurno, que pudera haber como había el Talgo, como podía ter, non sei por que se pode perder, porque penso que é interesante. Máxime, a ver si se desbloquea os treitos estos de alta velocidade, aparte Extremadura está avanzando, nos gustaría que tamén estuviera avanzando la parte portuguesa, pero bueno, vai ser significativo, porque xa está hasta Salamanca electrificado, se chega unha hora e media. Esta semana pasada se aprobou para que electrificar a 25.000 voltios desde Salamanca a Fuentes do Ñoro, por lo tanto é unha tarefa importante, pero tamén como galego me gustaría que hubiera unha comunicación directa. Eu lembrome que había un TER que iba desde Vigo a Porto, un TER, primeira clase, segundo, cafetería. E lembrome cando había un convoyo que iba directo desde Santiago ou de Coruña a Porto. E aí hai moito que facer. Debe facerse un comboio do Iso Atlántico e que vaya dende Coruña ao Porto, incluso que houbera dous ou tres circulacións a primeira hora, ao mediodía e a última hora. Tanto de Coruña a Porto como Porto-Coruña. Porque de Porto Campañá podes conectar con Coimbra, con Lisboa, con todos os lados. Entón, por unha parte, gustaríame que hubiera un diurno que fora hasta Entroncamento e aí tuviera a opción de ir a Porto e a Lisboa, sería fantástico, tanto en ida e volta, como me gustaría que as relaciones galegas
con Portugal, que por certo Portugal está electrificando xa o treito desde a Viena do Castelo, tamén está facendo este proxecto. Por lo tanto, nos que nos interesa é que por parte do Ministerio se faga ese túnel pasante en Vigo, de tal maneira que cando chegue a Vigo non teña que retroceder a Redondela, sino que continúe como está a estación configurada. E eu penso que debemos, que estamos na Unión Europea, temos que mirarnos, porque fai 100 anos estábamos mellor que ahora, comunicados. Fai 100 anos, ou 60, ou 50, estamos mellor comunicados ahora. Ben, é verdad que está a aviación, non cabe dúbida, pero bueno, non ten sentido que, por exemplo, en el tema Galicia, norte de Portugal, estamos falando de casi 7 millóns de habitantes. Casi ocupa como dos ou tres países dos Países Baixos. Non teñen dereito a ter unha combinación directa, rápida e con convoios de calidade. Es máis, eu diría unha petición, se xa que vamos a pedir unha carta dos Reis Magos, por que non hai un Alvia que vai dende Madrid a Santiago, Vigo e Porto? Temos un Alvia que é un convoio que vai líneas electrificadas, non electrificadas, incluso ancho nacional ou ancho ibérico. Ancho ibérico ou ancho internacional. Temos para electrificados ou non electrificados, porque non facemos un convoio de Porto-Madrid por Santiago de Compostela. Eu penso que non debería haber tanto problema. De Ourense a Santiago está a doble vía electrificada para alta velocidade, de Santiago a Vigo está de vía doble electrificada a alta velocidade, pois chegar hasta Porto Campañá, un talgo. Como se hubiera un tren portugués que viera aquí, que non importaría. O sea, o caso de dar servizo. E un servizo ferroviario de calidade e que realmente non estemos de costas, sino que estemos realmente dicindo o que nos queremos, pero dicindo de verdad, poñendo servizos, non? A sugestão de programa no alinhamento de locais a visitar e coisas a fazer veio depois. Numa deslocação relâmpago, partindo ou passando pelo Museu Ferroviário, Carlos Abelán deixou pistas para elaborar um percurso pela capital espanhola. No, pois eu aconselharia, em primeiro lugar, chegar aquí e tomar o chocolate con porras, que é o típico desayuno. Lo importante é poder visitar os museos importantes. Nós estamos moi cerquinha del Museo del Prado, Thyssen e Reina Sofía e o Museo de Ferrocarril. Por lo tanto, teñen que elexir algúns desses museos, incluído o Museo de Ferrocarril, por supuesto que vou a decir, ¿no? Pero é importante tamén esa visita a la Puerta del Sol, aos Jardines del Retiro. Por lo tanto, préstase muitísimo. Aquí incluso hai moitos sitios onde comer con un precio razoable, tipo menú del día. Se presta moito, con un precio 12, 15 euros se poda comer un sábado e un domingo. Pero me gustaría que tuviéramos esa opción de chegar y lo primero poder ver esos museos importantes que es el Prado, el Thyssen, este y el Museo del Ferrocarril, entre otros, que hay muchos museos, depende de cada gente. Esa visita al centro de Madrid, a Plaza Mayor, la Puerta del Sol, la zona de Callao, zona comercial y sobre todo el Palacio de Cibeles. Hay muchísimas cosas. O bo de Madrid es que tengo un abanico enorme de posibilidades, de ocio. Si se quedara unha noite, pois hai grandes actuacións de teatro, de zarzuela, de ópera, de música, de todo tipo. E eu penso que eso é unha oferta importante que a través das redes sociales cada un dos seus gustos pode facer. Ora, unha visita obligada ao Parque do Retiro, la Puerta del Sol, la Plaza Mayor e estes museos, eu penso que é unha visita obligada e ademais o aconsello realmente como algo moi interesante. Incluso era bo pasar unha noite e despois aproveitar en dos días poder ver máis ou menos todas as enormes ofertas que pode haber de todo tipo. Eu penso que eso é unha riqueza que temos en Madrid como a grande capital europea, que o cual nos sentimos realmente orgullosos. A jornada na parte lusitânia do Sul Expresso começou na estação de Santa Apolónia. A composição trocou de locomotiva na fronteira de Vilar Formoso e partiu-se em Medina del Campo, de onde seguiu até à estação de Chamartim.
Em Madrid, a webhealth.tv seguiu de suburbano até Atocha, entrando um pouco mais no coração da capital espanhola, bem perto da antiga Estação das Delícias, hoje museu.